Que guapa te ves con eses pendentes azuis e como che brillan os ollos. Parece que algo che fai voltar á época na que toda a vida quedaba por diante, onde ti eras dona e libre de construír ese camiño de liberdade tralo que todos corremos. Sabes, a túa historia non é heroica, si única, porque foi a túa e a que deu comezo á miña. Pasou o tempo. E agora podo recoñecerme cando dis que marchar non é sempre abandonar. Que cando viaxas o corpo vai por diante e a alma tarda un pouco máis en chegar, vén detrás. Que ás veces, no camiño, acaba compensando máis mandarlle á burra coller polo desvío que polo atallo. E que a paixón e a humildade, xuntas da man, moven montañas, pero que hai que coidalas ben, xa que son moi fáciles de perder. Aquí e agora son feliz. Non teño medo de sentirme perdida. As miñas raíces seguen estando firmes no seu sitio e as miñas follas trepan por paredes acimentadas seguindo os sinais de luz. E coma min, moitos máis, todos, buscando un lugar nesta cidade tan chea de vida e de contrastes, que se asemella a un teatro de rúa aberto as 24 horas. Aquí aprendín que a distancia non é un lastre, é unha boa aliada para madurar. Tamén, unha das mellores confidentes. Que botar de menos non é quedarse valeiro, é poder, de repente, ter peso de pluma, voar lonxe e abrazar a quen queres. Que quen rápido esquece, mal ama. E que si, o tempo é de ouro. Pero tamén o son as noites compartidas. Xa ves, eu, aquí, que estou de paso. E hai momentos nos que penso en toda esa bandada de andoriñas que voaron fóra de Galicia. Parece que moitos non as coñecen ben, falan delas sen saber. Ata diría que ás veces quérenas invisibilizar. Facer coma se alí seguiran e nunca marcharan. Hainos que din ou pensan que as andoriñas migran porque así é a súa propia natureza, que teñen espírito trotamundo. Pero a realidade é que non sempre as súas migracións son voluntarias. Moitas van na procura de masas de aire cálidas e cara a un lugar con mellor dispoñibilidade de alimentos. É dicir, moitas voan por necesidade. E dime, non hai un medo aí por se non volven ou tardan en volver? Como lucirán os ceos e atardeceres sen elas, alá?